Esas persoas teñen que se sentar aí consigo e falar para si de ética, non? De como elixen estar no mundo e como elixen estar de cara á sociedade e como elixen que fan para estar ben consigo. Que aquilo que é importante para ti se note nos teus actos, que haxa unha coherencia. Ter ética de vida tampouco non é unha cousa fácil, porque é un camiño que non é o chou, que ti faz para ti, para o teu benestar. A ética relacional é moi importante dentro da túa ética de vida, porque nós estamos todo o tempo interactuando con outras persoas. Ti vas traballar, interactúas con compañeiras, clientela, persoas usuarias do sitio onde ti traballes, o que sexa. E aí entra a túa ética relacional. Cando ti interactúas, ti encarnas o teu propio discurso e aquelas cousas que para ti son importantes. E a ética relacional dentro da parella tamén é moi importante. Pero agora vamos á ética relacional feminista. Ti, muller, feminista, que te deconstruíches porque te tes que deconstruir, porque ti tamén ves coa app instalada, patriarcado, vas deconstruindo como ti te relacionas cos homes. Non para facerlles eles un favor, senón precisamente para ser coherente co teu discurso feminista. As relacións home-muller teñen un guión que o vimos nas novelas, nas películas, na rúa, nas nosas casas, sí? Vímolo aí. E o guión, dentro dese guión, eles están aquí, nós estamos aquí, eles exercen o control e nós, e como nos coloca a nós? Estamos sempre á espera, estamos sempre dispoñibles, sí? Se estamos esperando, cando se nos di, nós estamos. Se estamos facendo algo, deixamos o que estamos facendo para atender. E isto é así, somos máis obxecto ca suxeito nesas relacións. Agora ti, feminista, decides vincularte con homes en igualdade. En igualdade. Non vas, sabes, facer o holocausto feminazi. En igualdade. Que pasa aquí? Ti rompes o guión. Ti rachaches o guión que che deron para escribir as túas propias historias de amor. A veces, cando os homes todos tiveron moi mala sorte, non lle foi ben con ningunha todo isto que din, eu tamén os convido a racha ese guión. Escribe as túas historias de amor en igualdade. Si ti a calquera home que non sexa un machista destes que xa non lle importa dicilo, que destes xa quedan poucos, lle preguntas que busca nunha relación cal sería esa muller, non? Coa que el se sentiría ben, seguramente che vai describir unha feminista. Seguramente. Que lle deixe o seu tempo e os seus espazos para aquelas cousas, afeccións, outros vínculos que el ten, as súas amizades, e que respecte iso, que non se meta. Que ela tamén sexa unha persoa con vida propia e con moita autonomía emocional para que non este precisando en exceso porque el... E eu diríalles, está correctísimo o que queres. Pero eu comprobeino, cando atopan esta muller, non saben que facer con iso. Porque lles quita o control. No fondo, eles non queren unha muller que non se meta, que non pregunte,
que non este a cada momento. Eles, no fondo, desexan esa muller porque é aí que eles se encontran cómodos, é aí que eles saben actuar, é que se sinten no control. A muller libre, que se vincula en liberdade cun home, efectivamente, ele non ten o control sobre dela. E non ten o control, cando ela ten autonomía emocional, non ten control sobre as súas reaccións emocionais, que son as que a él lle permiten seguir o guión. Son as que lle permiten estar contigo sen vincularse realmente, sen ser responsables do vínculo. Se ti és moi libre, respetuosa e todo coa persoa e quereslle ben ao paisano e todo, mas és libre, estás respetando a súa liberdade, el ten que mudar. Ás veces esta idea de que muden por nós e de pedirllo e marcarlles un novo guión, isto é patriarcal tamén. O único que pasa é que cando ti non sigues o guión, ou mudan, ou iso non vai funcionar nunca. Daquela, non queren unha muller libre, non queren unha muller que respecte a súa liberdade, queren unha muller que sucumba, que poña o xugo da súa liberdade, que a súa liberdade sexa a túa cadea. Aí sí, iso sí que o queren. Cando ti realmente respectas a súa liberdade, el perde un pouco esa brúxula que lle di que vai, como ti vas reaccionar ante a súa liberdade. Cando ti te metes ou controlas, te enfurrunchas, gardas eses silencios que son para manipular, el aí sabe o que está pasando. Mais, se ti, ou exemplo claro, quedei cos amigos e quero facer isto. E ti, pois, dislle moi ben, vai e disfruta, ou pasa o ben, dentro da responsabilidade, avísasme en tempo, sabes, que xa está. El aí perde esa sensación de, ves, eu son libre porque ela enfurrunchouse, fastidioulle moitísimo, churimicou, díxome 4 cousas desagradables, eu agora marcho cos meus amigos porque son libre. É como se a súa liberdade dependese da nosa escravitude. Mas cando ven e di, isto é por poñer un exemplo moi, quero ir cos meus amigos e facer isto, e ti dis, que guai, pasa o ben, xa me contarás. Ele é libre. Mas aí non se fai consciente daquela. Como de libre é un home que precisa unha mala reacción de ti para sentir que é libre? Non. É escravo do patriarcado, porque é escravo da túa mala reacción para el sentir que está exercendo liberdade. O home non é libre cando sigue un guión patriarcal porque depende de ti. Aí hai unha dependencia afectiva tamén, na que el depende de que ti tamén sigas o guión. E ese guión pasa porque ti emocionalmente sexas todo iso que din non querer. E no acto de loitar contra o que din non querer é onde eles se sinten con máis poder que a ti e con control da relación e co control sobre ti. Daquela, ser feminista, eu ás veces cando nas redes nos din iso de vas a acabar ti soa con gatos e viño e que quen te vai querer sendo como és e todo, digo, é certo. Ningún home che vai dicir, pois é certo, eu estive cunha tipa que era superfeminista e non souben que facer con iso. Pero
é bastante certo que teria que aparecer un home así como afeito a Machado que fose quen de vincularse en liberdade contigo. Que sexa absolutamente libre. Libre tamén das imposicións patriarcais que hai sobre del. E daquela, estamos as feministas condenadas a acabar con Michis? Pois igual sí. E iso non é nada malo. Se lle deramos a volta, empatizar cos homes, non? Que eu sempre o digo e sempre o direi, non vou eu iniciar ningún movimento para salvar os homes do patriarcado. Que se xunten e que falen de patriarcado e que falen de como se vinculan cas mulleres, do que queren nas súas relacións e logo que creen a súa ética relacional e que sexan coherentes, que o seu discurso cadre ca súa maneira de vincularse. Pero se somos empáticas con eles pro discurso, ¿sí? Poderíamos dicir que tamén son víctimas do guión e que tamén se autoescravizan a seguir un guión que precisa que a relación sexa desigual, por tanto, insán tamén para eles. Tamén para eles. E aí, eles sinten que teñen o control sobre ti e sobre do vínculo. E perden a oportunidade, se poidaramos dicilo así, de, pois, ao mellor, de vincularse así como din que queren, desde o respecto, con mulleres, precisamente. Que o respecten moito e que tampouco sexan escravas do sistema patriarcal. Daquela, unha sociedade na que somos todos tan perroflautas, canjaiteiros, digo eu, para colocalo en Galicia, non? Somos moi canjaiteiros todos, e todos somos moi rebeldes, e todos estamos a favor de todo lo bueno e en contra de todo o malo. Tamén é moi revolucionario, por exemplo, pois, romper ese guión patriarcal como a home e dicir: eu non quero ser este home que me dixestes que debo ser. Eu non quero controlar as mulleres, senón que quero vincularme con elas desde o afecto, desde a liberdade e desde o respecto. Quero ser sensible de verdade máis aló do discurso, e quero coidar das mulleres e daquela que elixo en especial, e quero vela medrar e quero sentila que está de par de min, non ven 3 pasos atrás, non está debaixo de min, é compañeira. Isto tamén sería moi revolucionario. E claro, eso require, pois, de revisar todas aquelas cousas que ti fás que, ao mellor, non és nin consciente de canta misoxinia hai aí. Pero, que fajan o que queiran. Precisamente aí está a liberdade. Cando ti te vinculas en liberdade cun home, así nese vínculo de parella, non? Tamén lle das a liberdade de ser un misóxino se quere. E despois, ti non lle dis, non podes ser tan misóxino. Ti despois actúas en consecuencia a como ela actúa contigo. E aí volves a romperlle o guión.